Grupo autor da proposición, señora Díaz. Dende o escano, por favor. Sí, claro. Perdón. Señor Gómez, fíxolle vostede moi ben a oposición ao Bloque Nacionalista Galego que, como todo mundo sabe, está gobernando neste país. Está moi ben. A verdade é que, como manobra de distracción, perfecto. O que sería interesante é que, como hai milleiros de usuarios e usuarias que están afectados por estes servicios, polas tarifas e polas frecuencias, vostede tivera un poquinho de altura de respeto a esa xente que o está exixindo e, polo menos, atendera as súas necesidades. Digo porque vostedes están gobernando este país. Sería interesante, insisto, que atenderan as demandas sociais, cousa que vostede efectivamente non fixo. Mire, eu non son do Bloque Nacionalista Galego, pero voulle dicir unha cousa. Se hai un grupo parlamentar e un grupo político que defendeu o tren, eu, que non son militante do Bloque Nacionalista Galego, digolle que foi o Bloque Nacionalista Galego contra o Partido Popular. Contra o Partido Popular. Sí, señor Gómez, é así. Aí, mire, a política hai que ser xusto nela e hai que recoñecer o que se fai nela. E por moito que vostede lle siga facendo a oposición ao Bloque Nacionalista Galego é froito da súa derrota, da súa derrota. E mire, señor Gómez, o que é efectivamente terrible e que supoño que despois de terminar como rematou dicindo que, bueno, as tarifas as frecuencias podense mudar, non son inmutables, supoño que vai votar entón favorablemente as dúas iniciativas coincidentes do Bloque e da Alternativa Galega de Esquerda, supoño, porque son ese partido popular que defende os traballadores, as traballadoras e os estudiantes deste país. Pero mire, inauguraron ese tramo de Eixo Atlántico con absoluta improvisación porque había eleccións, señor Gómez, porque había eleccións e agora atopámonos como nos atopamos. A mí me gustaría saber, que claro, efectivamente, non falou deso, as tarifas dalle igual. Vostede se cree que é normal que esteamos nun país no que en lugar de decir, bueno, pois o prezo de un billete de ferrocarril ou dun bono de ferrocarril terá que acomodar darse as necesidades económicas das persoas ou ben as distancias en quilómetros, non, vostedes están cobrando os prezos en atención aos intereses comerciais. Intereses comerciais. Señor Gómez, si esta é a realidade, atenda as demandas da plataforma de usuarios e usuarias desta liña ferroviaria, señor Gómez. E, home, a min, a verdade, eu viaxei algo, non moito, pero algo viaxei, mire, e que vostede fale de Europa é unha brincadeira aquí, é para botarse a chorar, porque Galicia é o único país do mundo, señor Gómez. Eu son de Ferrol, veño dunha familia que non conduce, son a única que conduzco, na que é imposible materialmente comunicarse por tren con ningunha parte do planeta, señor Gómez. En Europa, máis ou menos, en case todos os países, en calquer país normal, un pode comunicarse xustamente potenciando o ferrocarril frente ao desastre do Partido Popular, que é fomentar nada máis e nada menos que o transporte por autoestradas. E remato xa, señor presidente. Fomentar transporte a autoestradas para fomentar intereses empresariais, que tamén están detrás deste debate, señor Gómez. Por tanto, lamento que lle fixera oposición ao Bloque Nacionalista e non atendera as demandas da xente que está preocupada polo debate que hoxe temos tendo. En todo caso, efectivamente, van descarrilar no 2018, señor Gómez, e efectivamente as mareas e a xente acabará con vostedes. Eso sí, democráticamente, sin ruido, democráticamente. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señora Díaz. Grupo para